José Carou presentou no seu Rianxo natal Ventre de Madeira, libro no que conta un relato de supervivencia e co que ven de gañar o premio de novela Manuel Lueiro Rei. Maio despediuse con literatura da man de Barbantia. O acto mensual da asociación recalou en Rianxo, onde o escritor José Carou foi profeta na súa terra. O rianxeiro presentou Ventre de Madeira, relato que inclúe unha historia de amor, de memoria persoal e de supervivencia, que foi recoñecida polo xurado do premio da novela curta Manuel Lueiro Rei. Os temas serían a nai, vinculado ca enfermidade, a cidade, Compostela, a finais dos 80-90, a amizade, que é un dos grandes sentidos últimos da vida, e a mocidade, non? Esa época da que empezamos a ser conscientes cando se nos comeza a ir, non? E que probablemente sexa, lles digo sempre aos rapaces, o que máis merece a pena da vida, non? E o recordo. Carou apuntou que a Compostela na que está baseado o Ventre de Madeira ten pouco que ver coa actual, polo que fixo unha pequena viaxe ao pasado. A internet, as redes sociais, ao euro, a prohibición de fumar nos espazos públicos e pechados, o almacenamento de todo saber nun quinto elemento etéreo que chaman nube e a análise de regras e descifrado de padróns de escritura co que a minería de datos alimentaría a inteligencia artificial. Fago referencia ao Santiago arcaico do antigo Burgo das Nacións previo ás ultranoites da Sala NASA. Grazas tamén a Noli polo traballo de edición, porque o libro, entre outras cousas, é un obxecto. E como obxecto pareceme fermoso, pareceme bello, a todos os niveis, non? Entón, grazas a todo o equipo de Xerais, polo traballo de edición, Noli, e por todo o demais. O autor nado en Rianxo afirmou que na súa obra hai moito do texto que é biográfico. Evidentemente. Foi unha historia que tardei máis de 30 anos en ser capaz de afrontar e que finalmente, pois, saiu, non? Tampouco planeei escribila, foi comezando a escribirse de algún xeito. E por iso fun especialmente coidadoso, respetuoso, e sentín unha devoción brutal, extrema, polos personaxes en todo momento, sobre todo polo protagonista ou polos protagonistas. Cando a leades, entenderedes. Antes de rematar a súa intervención, Carou leu un anaco de Ventre de Madeira. Xiao foi o mellor lector que coñecín. Como a miña nai, lía con tenacidade diluvial, a intemperie. Ser lector significa entregarse ao libro que tes entre as mans. El roubaba libros por necesidade, para abastecerse das palabras que lle daban de respirar. Necesitaba ler para vivir, para sentirse humano. Roubaba libros para entregarse a eles. Ser humano consiste en entregarse continuamente. Moitos se equivocan o seu amo e dábanse a bebida, ás drogas, a comida, a luxuria, a musculación, ao poder, a avaricia, a envexa, ao afán desmedido de gloria, azucre, traballo, respectabilidade ou calquera outra das moitas maneiras enganadas de perder a vida. Xiao lía, fotosintetizaba oracións, metáforas e imaxes escritas. O rianxeiro estivo acompañado na presentación pola vicepresidenta de Barbantia, Isabel Santos, pola directora de promoción de Editorial Xerais, Sara Vila, polo concelleiro de Cultura de Rianxo, Julio Alcalde, e pola profesora e amiga Margarita Fernández.